Como ven acontecendo nos últimos anos, o festival Rock in Rian non se limitará á actuación das bandas convidadas no Parque de Galicia. Arrancará xa ás 3 da tarde cun xantar popular, o que lle seguirá ás 4 un concerto de sobremesa a cargo do grupo local Hernia Escrotal. Ás 5 pasarrúas pola vila coa charanga Santa Compaña, para rematar ás 7:30 cun concerto de son da rúa. E a partir das 8:30 desenvolverase tamén un pasabares con diversos grupos tradicionais. Un formato diurno e nocturno, un formato para todas as familias, onde van a ter actuacións durante todo o día, onde se vai contar con música rock, rap, folclore, panderetas, cantos de taberna, pasabares, pasarrúas, bueno, vamos ter un montón de cousas durante todo o día. O festival en sí dará comezo no Parque de Galicia a partir das 10:30, con 4 grupos convidados: Boicot, EZR, Funkibis e Escándalo GZ. O seu remate, un DJ prolongará a festa ata altas horas da madrugada. Empezarase ás 10:30 con Escándalo GZ. Será un primer grupo encargado de abrir o festival. Logo traeremos a Boicot, logo teremos Funkibis e EZR. Dentro deste cartel seguimos apostando por a música en galego e de Galiza. Temos de 6 grupos, 4 son galegos, e temos a Funkibis, que é un grupo valenciano. A organización do festival decidiu este ano crear ademais un punto informativo e unha rede de voluntarios contra a violencia sexista, para tratar de previr este tipo de comportamentos e prestar apoio e protección ás posibles vítimas. Tamén piden a implicación de todos na recollida do lixo que poida xerarse durante os concertos.